ando en marchas, pisando y es en sentir o pedala, cruzo ando en marcha. Rumbamba, rumbamba, con el aire me voy mamá. Rumbamba, rumbamba, con el aire me voy. Rumbamba, rumbamba, con el aire me voy mamá. Rumbamba, rumbamba, con el aire me voy. La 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 la, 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 la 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 la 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 la
la la la la la la. Se toca la pandereta que luego a Madrid, se toca la pandereta que luego a Madrid, se toca la pandereta que luego a Madrid. Tamén se face la burla do que a fai de min. Se toca la pandereta que luego a Madrid, se toca la pandereta que luego a Madrid, se toca la pandereta que luego a Madrid. Tamén se face la burla do que a fai de min. Rumbamba, rumbamba. Imaginemos por un momento que o pasado, ese que queremos afortunadamente enterrado, desafortunadamente resucita. Imaginemos que se borran de súpeto as pequenas victorias que fomos conseguindo, as pequenas liberdades, os pasos tímidos cara a un mundo mellor, ou polo menos algo mellor para quen máis sobre as injustizas, que nunca son pequenas. Dun día para outro, as nenas e os nenos teñen unha educación diferente, según sexan nenas ou nenos. As alumnas aprenden a ser boas amas de casa, boas compañeiras para os seus futuros homes, que terán poder sobre eles, que decidirán por elas, que autorizarán ou non as súas iniciativas ata os límites do razonamento. Os soños, as esperanzas, a independencia, as inquietudes, volvense privilexios para as mulleres que en algún momento rozaron a igualdade coa punta dos dedos. As mestras que ensinan a vida de outra maneira son silenciadas, apartadas das escolas, e recíbese esa pobreza cos brazos abertos. Se és muller, tes máis obrigas ca dereitos. Se és muller, debes aprender sumisión, calar e dar un paso atrás. Non é ficción, non aconteceu nun país estranxeiro lonxe de nós. Aconteceu aquí mesmo. Foi despois dunha guerra. Agora, a guerra queda moi atrás. A nosa guerra, a que nos cambiou a vida. Eu era unha nena. Eu era unha nena. No ano 1953, Pilar Primo de Rivera escribiu a Guía da boa esposa, 11 regras para manter o teu marido feliz. Sea a muller que el sempre soñou. Lembras? Lembro, primeira regra, ten lista C. Prepara con tempo unha deliciosa cea para a súa chegada. Esta é unha maneira de deixarlle saber que estiveches pensando nel e que che preocupan as súas necesidades. A maioría dos homes están fomentos a chegar a casa. As mulleres non. As mulleres non chegamos, xa estamos na casa. Nós non sentimos fame, só que chegas no estómago. E o amor prepara o seu prato favorito para demostrarlo. Homes, somos callos. Ai, un morro ca carne asada, cos seus pementos. Pero teño que controlarme, sobre todo as patacas, que engorose de chiradas. Pois engorda. Segunda regra, luce fermosa. Descansa 5 minutos antes da súa chegada, para que el te atope fresca e relucente. Coma unha mazá a que botarlle o dentro. Retoca a túa maquillaxe, pon unha cinta no pelo e luce o mellor posible para ele. Lembra que tivo un día duro e que só tratou con compañeros de traballo. Coitado. Só con compañeros de traballo, sí. Se non coñecese eu a Ricardo. Faga o que faga el. Regra número 3. Se doce e interesante. É verdade, quizás tivo un aburrido día de traballo. Unha das túas obrigas é distraer. Pero antes, regra número 4. Arranxa a túa casa. Debe lucir impecable. Todo debe lucir. Ti debes lucir o mellor posible. Lucir fermosa. A casa debe lucir impecable. A miña, como estou solteira, pode lucir totalmente pecable. Non sesas desvergonzada, Rosa. Foi unha última rolda por as áreas principais da casa, xusto antes de que chegue o teu home. Arranxa libros a escola, xoguetes e limpia cun plumeiro as mesas. Ti faz todo iso? O do plumeiro non. Regra número 5. Fai sentir no paraíso. Nos meses máis fríos do ano, prepara a chimenea antes da súa chegada. O teu home sentirá que chegou a un paraíso de calor, orde e silencio. Isto levantaráche o ánimo a ti tamén. A min? A
A min non, que me levante esas horas. Estou feito un farrapo. Non me digas, despois de todo, cuidar das súas necesidades brindarache unha enorme satisfacción persoal. Non me brinda nadiña de nada. Eu moito boto de menos que alguén me prepara a chimenea. Mais ben eu boto de menos ter chimenea, non teño un chavo? Regra número 6. Prepara os nenos. A quen deberías preparar é as nenas, para que saiban o que lles espera. Cepilla o seu cabelo, lava as mans e múdelle roupa en caso de que sexa necesario. Son os seus pequenos tesouros e el quererá velos relucentes. Todo o reloj se quedou de cabeza tanta luz. Regra número 7. Minimiza o ruido. A hora da súa chegada apaga a lavadora, a secadora e a aspiradora e intenta que os nenos estean calados. Lavadora, secadora e aspiradora. Ningún problema, non as teño. E nenos tampouco. Pensa en todo o ruido que tivo que aturar durante o seu pesado día de oficina. Pensa en que ti estiveches todo o día nese paraíso de calor, orde e silencio. Pensa en que ti foches quen creou o paraíso. Regra número 8. Procura verte feliz. Por fin, unha regra que me recomenda a felicidade. Regálalle un gran sorriso e mostra sinceridade no teu desexo de compracer. Lembra que a túa felicidade é a recompensa polo seu esforzo diario. Ah, xa me parecía. A miña felicidade é a súa recompensa. Por suposto, ti non ías ser feliz así, polas boas para ti. Unha muller só pode ser feliz se fai o home feliz. Alguén como a min, sen home á beira, non será feliz na vida. Es feliz? Ás veces, como todo o mundo. Aquí, agora, cando teño a sensación de que é importante algo do que fago, do que digo, de que na escola se aprende e de que haberá un futuro mellor. Cousas miñas. E non botas de menos alguén que che faga compañía? Sí, claro, ás veces. E ti? Ás veces. Sí. Regra número 9. Escoita. Poida que teñas unha dúcia de cousas importantes que dicirle, pero a súa chegada non é o mellor momento para falalas. Deixa que el fale antes. Lembra que os seus temas son máis importantes que os teus. Os seus temas? Ricardo, non ten temas. As nosas conversas son sempre iguais. Que tal o traballo? Como a sempre. Estás moi canso? Si, vou ir á cama e nada. As nenas fixeron uns debuxos para ti. Despois miros. Falas ti primeiro, non deixas que el fale antes. É que se non lle pregunto, non di nada. Acaparas a conversa. A él non lle importa nada do meu día, ni do meu traballo. Que traballo? O da casa. Iso non é traballo para ninguén. Como non cobras. Pois non teño tempo para outra cousa. Regra número 10. Ponte nos seus zapatos. Que noxo. É unha expresión, muller. Xas. Ponte na súa pel. Tampouco querería. Non te queixes se chega tarde, se vai divertirse sen ti ou se non chega en toda a noite. Trata de entender o seu mundo de compromisos. Trata de entender o seu mundo de presión e compromisos e a súa verdadeira necesidade de estar relaxado na casa. Trato de entender. Trato. Regra número 11. Non te queixes. Non os satures con problemas insignificantes. Lembra que calqueira problema teu é un pequeno detalle comparado co que el tivo que pasar. Non me amolerras a que tivo que pasar el. Seguir coa empresa familiar. Estar do lado dos que gañaron. Casar comigo. Ter fillas e non fillos. Calquera problema meu é un pequeno detalle. Que eu non teña vida propia. Que non sexa ninguén. Unha boneca bella, sin oficio nin beneficio. A muller de Ricardo. A señora de Vidal. A filla de Alberardo Fontana. Un pequeno detalle non ter nome. Para a maioría da xente non ter voz. Ou ter unha voz suave e prazenteira. Que non moleste. Regra extra número 12. Fallo sentir a vontade. Como a un rei nunha cesta. Ofrécelle que se sente nunha cadeira de brazos ou que se recoste no cuarto. Ten unha bebida quente, lista para ele, arranja a súa almofada e ofrécelle quitarlle os zapatos. Ponte nos seus zapatos. Fala con voz suave e prazenteira. Unha boa esposa sempre sabe cal é o seu lugar. Estas son as 12 regras que ti debes aprender. E se ti non as aprendes, nunca as poderás saber.